previsto xa para finalizar este ano esta autovía, que para nós tamén dende Ourense é importante esperar que se busquen solucións que resolvan o problema e que isto non signifique retraso nin aplazamento do enlace da autovía de Santiago con Ourense. Mantiñamos certa discusión sobre como teña que ser a entrada desa autovía e algúns defendemos, e non hai por ocultarlo, que fora por outro lado, porque tuvo un destrozo, unha afectación importante desde o punto de vista social, sobre todo en Santa Cruz, pero creo que ahora mismo o importante é justamente evitar que haxa demoras e que se resolva da mellor maneira. Ten que haber compensación aos veciños porque lles dá a lei, pois, que non dá cabelas, obviamente.